Aínda que non o pareza, aquí onde me ven son moi aficionado ao sendeirismo, pola paz que aporta, polo contacto coa natureza e polo deporte. Pois ben, Turismo de Galicia acaba de sacar unha aplicación para móviles sobre sendeirismo en Galicia. En só 2 días tivo 4.000 descargas. Como nos xuntemos todos no mesmo sendeiro, acabouse a paz e a tranquilidade. En realidade non foron 4.000, foron só 3.818 persoas as que descargaron en 2 días a nova aplicación gratuita, que permite obter información sobre as sendas homologadas en Galicia. A aplicación, que se chama Sendegal, pódese buscar nas bibliotecas ou app stores tecleando as palabras Sendeirismo Galicia. A información proporcionase en galego, castelán e inglés, o que che permite, ademais de facer sendeirismo, aprender idiomas. Sendegal contén información sobre os roteiros homologados en Galicia, ademais dunha serie de consellos que facilitarán a experiencia ao camiñante, como información sobre sinalización, sobre o significado das balizas e das frechas, ou sobre as clasificacións de sendeiros de gran percorrido, de pequeno percorrido, variantes e derivacións. Sendegal é unha aplicación permanentemente actualizada, co que eliminamos o risco que a todos nos pasou algunha vez de seguir un sendeiro nun mapa que levaba anos comido polas xestas e xa non existía. Acabouse a aventura de non saber onde rematamos. Claro que sempre podemos confiar nun fallo de conexión.